E como corresponde a un acto destas características, pois imos darlle paso ao portavoz nacional do BNG, que quixo estar neste encontro coa xente nova, que ademais amosa que hai outra forma de facer as cousas e que o Bloque Nacionalista Galego vai por Galiza, pero vai tamén coa mocidade galega. Bueno, buenos días a todas y a todos, ¿no? E no hay que quisiera estar con vos. Para mí es un luxazo poder estar con vos, ¿eh? Es decir, da gusto ver que en nuestro país, na Galiza, siga habiendo mozos y mozas que aman este país, que son modernos, que a vanguardia, que son el futuro. A gente que amades en galego, vuelvo a decir, que amades o idioma, que aspirades a un futuro mejor. Só se pode ser universal si un é de donde é. Non se pode ser universal dende a nada. Cando se fala de universalismo dende a nada, eso será o papanatismo, será a estupidez. Por lo tanto, vos sodes efectivamente o futuro deste país e non é peloteo barato. É así de claro, non hai outra, non? E efectivamente estamos en tempos difíciles, non? Tempos difíciles para moitísima xente. A mí tamén, se me permitides, tempos de confusión, tempos de cinismo político, tempos de impostura. É verdade que cada mañá que nos levantamos, eu a mí polo menos me pasa eso, bueno, non damos creto que sucede o noso arredor, non? Hoxe, por exemplo, un se pode levantar cunha noticia do tenor seguinte: Castellano, o señor que dirixe o equipo de liquidación das Caixas de Galiza, pide ou procura ou demanda que os que se foron levándose, en fin, as indemnizacións que se levaron, as devolvan, non? E di un: carai, que decidido este home, non? Nos di ademais que pensa poñer ou demanda máis transparencia no que sucede. E claro, a pregunta é: e por que non empezará contándonos a todos cal é o seu contrato, por canto está contratado? Él e todos os que viñeron a liquidar o que queda do aforro galego. Noticias destas se atopa un todos os días. Pode encontrarse un candidato como o señor Rubalcaba dicindo que no seu programa electoral vai a facer unha lei para facer verdade a nación en paro. Pero, hombre, mira que non tería tempo de ter votado a favor no Congreso dos Diputados a iniciativas presentadas polo Bloque Nacionalista Galego. Tempo, como decía, de cinismo, de impostura, de confusión. É verdad que a moita xente acaba confundida neste marasmo, verdad, de propostas, de imposturas e de cinismo. Son especialistas, uns e outros, a desviar a nosa atención. Encontraredes ao señor Pons a calquera dicindo: mira un burro voando. E todos, efectivamente, miramos a ver como voa o burro, ¿no?, para desviar a atención de cal é o problema principal. E o problema principal é que, efectivamente, hai un colapso do modelo neoliberal. Ese é o problema principal. E iso que temos que resolver. Cambiar un sistema que, efectivamente, colapsa e que nos leva a ruína a todos e todas. Ben, estamos en crise, crise económica, social, política, da democracia. E no marco desa crise está a xuventude. Efectivamente, esta crise, consecuencia das recetas que nos está aplicando a dereita, afecta a toda a sociedade, o conxunto da sociedade, pero a xuventude de maneira especial. E temos dereito a preguntarnos que futuro lle espera a xuventude galega cas políticas que están a facer Partido Popular ou Partido Socialista. Será futuro para calquera de vós e os que non estades aquí, para a xuventude verse condenados ao paro,
verse condenados a salarios de miseria. Sí, señor, porque ese ser mileurista é un luxazo. Verse condenados, dende logo, a perder a casa ou non poder ni siquiera acceder a ela. Que futuro é este? E nós, como Bloque Nacionalista Galego, por suposto, pero vos, como xóvenes, como mozos e mozas, efectivamente temos que facer o posible por cambiar as cousas. E é posible cambiálas. Dende logo estamos en eleccións xerais. Para nós non son unha paréntese. Para nós é a continuidade do noso traballo diario, donde estamos efectivamente poñendo en pé o que necesita este país, que é unha alternativa. A única alternativa no noso país é o Bloque Nacionalista Galego. Son unha paréntese, pero en esa non son unha paréntese, é a continuidade. E nas eleccións do 20N temos todos e todas que decidir. Que decidir? Podemos apostar por máis do mesmo. Ninguén nos podemos levar a engaño. Sabemos perfectamente que deron de sí as políticas da dereita durante estes 2 anos e medio. Sabemos o que fixo Rubalcaba. Sabemos tamén o que vai a facer Rajoy. E basta mirar para o noso veciño. Mirade a Portugal e veredes o que vai a facer o señor Rajoy si chega a gobernar aquí. A mí, se me permitides, Rajoy e Rubalcaba, Rubalcaba e Rajoy, na película esta na que estamos, son os xerifs de Nottingham. Eles son os xerifs de Nottingham. Ese é o asunto. E, por tanto, o peor que podemos facer é seguir deixando ao mando dos nosos recursos a tales xerifs. Nos equivocaríamos profundamente, non? Polo tanto, volvo a decir, sabemos tamén perfectamente como as fábricas de crear ideoloxía, de crear mansedume, de crear resignación, instan a xente a buscar camiños equivocados. Sabemos perfectamente que nos chaman a resignación, que nos chaman a pensar que nada merece a pena, que nos din unha e outra vez, total para que, todos son iguales. Polo tanto, ao final, para que transformemos a nosa rebelión social en inacción. E nós o que temos que decir é que rebelarse, desde logo, é fundamental. Pero máis fundamental que iso é actuar. Actuar. E vivimos en democracia. E en democracia, aínda que sea cativa que temos, aínda que sea, desde logo, manifestamente mellorável, temos 2 armas que podemos utilizar. A movilización. Como moitos de vós, vos estades movilizando hoxe en defensa do ensino público galego. Claro que sí, para non ter que chegar á situación na que, por exemplo, os estudiantes chilenos teñen que volver a intentar dar marcha para atrás a un sistema universitario ou de ensino privatizado no fondo e que impide, desde logo, que a xente que non ten cartos poida acceder a eles. E a segunda arma que temos é o voto. O voto. Efectivamente, nos podemos pasar. Podemos non ir a votar, pero se pasamos e non imos a votar, eles ganan. Eles ganan, en calquer caso. A pasividade na situación que temos hoxe é a victoria dos xerifs de Nottingham. É así. Polo tanto, aquí agora, a esperanza, o futuro, unha Galiza diferente, mellor, na que temos dereito naturalmente a vivir e traballar, pasa polo apoio ao Bloque Nacionalista Galego nas eleccións do 20N. Mirémolo
como miremos. Non é tempo de alternancia, non é tempo de cambiar o gato blanco polo gato negro. É tempo de alternativa, e a única alternativa na Galiza é o Bloque Nacionalista Galego, que en ningún caso faltará a súa. Gracias.